O Consello Sectorial de Pesca de Ribeira pechouse cunha ampla lista de peticións a Portos de Galicia. O dragado dos portos, o seu mantemento ou o impulso e revitalización do sector son algunhas das demandas. O Centro Cultural Lustre Rivas acolleu esta mañá o Consello Sectorial de Pesca, onde a Corporación de Ribeira, entidades do sector do mar e representantes da Policía Local ou da Asociación de Empresarios sentáronse para afondar en diferentes temas que preocupan o sector na localidade. Analizáronse as problemáticas ás que se están a enfrontar os profesionais. A primeira cuestión que abordaron foron as xestións con Portos de Galicia. Neste momento existe gran malestar por parte do sector do mar e dáse a sensación de que o Porto de Ribeira pois non está sendo prioritario nos investimentos que está facendo a Consellería do Mar no tocante ao mantemento. Estamos falando de que nos portos, non só de Ribeira, sino tamén en Aguiño, Palmeira, Corrubedo, Castiñeiras, están faltando elementos básicos de seguridade, como poden ser a iluminación, falta de argolas onde poder amarrar os barcos, falta de escaleiras, o deterioro tamén de todas as varandas dos portos que implican un risco á hora de camiñar e tamén de traballar por parte dos propios mariñeiros. Ademais, remarcou a necesidade de que Portos elabore un plan de actuación de renovación de todo o sistema eléctrico dos portos de Ribeira e Castiñeiras e o reforzo nos de Palmeira e Aguiño. Ademais diso, pois, estivemos falando dunha cuestión prioritaria tamén para o sector do mar, como é a dragaxe do Porto de Ribeira, unha cuestión fundamental para se queremos que os barcos non toquen no fondo cando hai marea baixa e, por tanto, tamén poidan sair a faenar en calquera momento, así como atracar cando veñen do mar, non? Recordou que hai peticións feitas de forma verbal polo patrón maior de Ribeira, José Antonio Pérez, e sostivo que o Consello Sectorial de Pesca realizará a demanda de xeito formal. Sobre este tema pronunciouse recentemente o conselleiro do Mar, Alfonso Villares. O que estamos a hora de tomar as decisións, tomámoslas baixo criterios técnicos. En este caso van ser os técnicos da Consellería os que digan se é conveniente ou non facer esas actuacións que igual o sector demanda. E, por lo tanto, creo que a partir desa premisa é onde vamos a tomar esas decisións. Se son necesarios, claro que sí, hai que leválos adiante e desarrollalos. Agora, claro, temos unha dificultade, en estes momentos ainda non temos ningunha zona onde poder depositar pois, os material que saia deses dragados. Levamos desde o ano 2021 sin saber onde poder depositar ese material. E o curioso é que, despois da última información que supemos estas últimas semanas, no ano 2021, desde o Estado, se nos prohibeu botar cerca da illa de Sálvora, e ahora mismo o CEDES, que tamén pertenece ao mismo Ministerio de Fomento, dice que ese sitio é o ideal. Xa que afirmou que están á espera para saber onde depositar os residuos, polo que pediu axilizar o proceso. Van 4 anos e hai máis de 16 proxectos de dragados por realizar e por levar adiante. O que acabas de comentar de Ribeira, pois estudiaremos e se realmente os técnicos o consideran, claro que sí. Para eso estamos, para axudar ao sector. Pérez Barral reiterou a falta de mantemento do pavimento dos portos e a necesidade de controlar o acceso entre a lonxa e a rula antiga. Que permitan que o sector do mar pois, traballe de maneira digna, que traballen con seguridade, sabendo que non vai haber vehículos de tránsito de persoas que non teñen nada que ver co Porto de Ribeira, nin coas tarefas de carga, descarga ou cos propios mariñeiros. Tamén sinalou a falta de mantemento das estradas das Carolinas ou do Malecón, e puxose o foco na necesidade de revitalizar o sector do mar. É necesario que a Consellería do Mar se implique xunto coas universidades, coas confrarías e con todas as entidades que traballan no mar para que haxa unha revitalización dese sector. Porque estamos vendo que os datos que nos marcan os rexistros de vendas das propias lonxas marcan descensos históricos nas capturas de tanto de peixe como de marisco. E, por tanto, iso hai no que analizar con detemento, saber que causas está provocando que nas nosas rías haxa menos peixe e menos marisco e, por tanto, poñer solucións sobre a mesa que permitan que o sector do mar sexa un sector prioritario para a Xunta de Galiza. Ademais de insistir na importancia de reforzar a seguridade nos portos do Concello para evitar os roubos que están a sufrir os profesionais. E vamos impulsar dentro do Concello de Ribeira unha mesa de coordinación entre as forzas e corpos de seguridade do Estado e tamén a Policía Local, xunto coas confrarías, patróns maiores e tamén a propia lonxa ou asociacións de cerco e armadores para impulsar que os portos do noso Concello poidan ser portos seguros onde non se produzan roubos.
O concelleiro do Mar ribeirense, Fernando Abraldes, afondou en outras peticións que se fan a portos de Galicia. Pedían eses dous barcos que están amarrados ahora mismo no puerto que lle chamamos noso Porto de Avarías, de arreglar, que se podan sacar canto máis rápido mellor, porque vai pasar igual que pasou os últimos barcos que había que se afondiron. Iso era moita que pedían o sector, que levan pedindo moitos anos, o alumeado que acaba de falar o señor alcalde. Tamén piden esa lonja bella, que por favor, que a ver se podemos pasar os redeiros para dentro. Eu, como falara atrás nunha nota de prensa que tratábase de mirar desde o Concello de Ribeira e máis portos de Galicia, de pasar esa xente para aí, que chova, que vente, que estean aí, temos que pasarlos para dentro, porque unha cousa que non se usa como a lonja, está llevando tellado, lonjas, un abandono, cousas que non usan pasan eso. Polo que reclaman que Portos realice o mantemento preciso na lonxa bella e cumpra coas súas obrigas.